Moi boas. Estamos a Día das Letras Galegas, 17 de maio. Vou participar na carreira Camiño das Letras. Xa estou aquí na Cidade de Cultura, onde está situada a meta. Un percorrido que bastante duro, de 15 km con saída no Pico Sacro, e meta aquí na Cidade de Cultura, como dixen. Carreira que xa fixen 9 veces, esta será a 10ª de 11 edicións, prácticamente corrinas todas. Non sei cal sería o ano ese que faltei, pero agora teño curiosidade de saber, xa mirarei. Nada, o obxectivo será intentar baixar dos 58 minutos. Vai estar complicado, pero vamos a apretar bastante. A ver que sensacións nos levamos xa de cara á semana que ven para os 10K de Laredo, onde tamén iremos a por marca. Así que nada, xa vamos coller o autobús que nos leva a Pico Sacro e a ver que tal baixamos por ali, despois a subir. Vamos para lá. O deporte implicado co atletismo, hoxe, como dicíamos, entre o Concello de Bocoixón. Necesitamos esa salida a 10 da mañana con todo programado para que podamos disfrutar de... A sus puestos. Salida de esta nueva edición, 11 kilómetros por delante para todos. Faltan 7 km e medio. Levamos ritmo de 3:24. Ahora ven o peor.
Pois ata aquí o que foi a carreira Camiño das Letras, con vitoria para Juan Negreira en 54 minutos e 41 segundos e Lucía Peón en 1 hora, 6 minutos e 14 segundos. En canto ao meu resultado, acabei terceiro, con un tempo de 55 minutos e 37 segundos, a un ritmo de 3,46 o quilómetro. O obxectivo cumprido, xa que conseguín baixar dos 58 minutos, e a maiores pois conseguín ese terceiro posto absoluto. Por aquí teño o trofeo, moi chulo en madeira, representando o Pico Sacro e os edificios da Cidade da Cultura. Tamén daban un lote de libros, que neste caso foi Deserto Diamantino de Xavier Rodríguez e o Gran Poema de Tino de Félix e Nós Outras de Marica Campo e Menchu Lamas. As sensacións foron moi boas, baixei con precaución o tramo do Pico Sacro para non pagalo despois, e unha vez cheguei á altura do Polideportivo del Estedo, por xa apretar e a recuperar postos. Así fun ata o que me puxe en cuarto, e xa casi daba por bo ese resultado, porque o terceiro estaba bastante lonxe e nin o vía, pero pouco a pouco fuñe recortando, e grazas a que o terceiro clasificado pois tampouco estaba tendo un bo día, pois ao final puiden gañar ese posto sobre o quilómetro 9 aproximadamente. A partir de aí xa tirar forte para intentar conservalo e que finalmente conseguí. Con isto levome moi boas sensacións de cara á próxima proba, que será o 10K de Laredo, para intentar mellorar a miña marca na distancia nun dos 10K máis rápido de España. O percorrido saía dende o Pico Sacro, máis rápido, xa que os primeiros 5 km son prácticamente todo o tempo costa abaixo. Logo ven un tramo de sube e baixa tamén rápido, ata o quilómetro 11 aproximadamente, onde se comeza a subir constantemente cara a Angrois e seguidamente cara á Cidade da Cultura, onde estaba situada a meta. A distancia polo reloxo foi de 14,8 km. O prezo por participar foi de 13 euros para a distancia na que participei, e os puntos positivos, pois boa información da carreira, dúas distancias a escoller entre 5 ou 15 km, ampla zona para aparcar na Cidade da Cultura, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día da carreira, servizo de guardarroupas na saída que cho traían de regreso á zona de meta, servizo de autobuses ata o lugar de saída, voluntarios nos puntos máis conflitivos, 3 avituallamentos intermedios líquidos, avituallamento final completo e novamente con degustación de terneira galega, servizo de masaxe pós-carreira, duchas a 1,5 km da meta, pero son as que quedan máis preto, premios non acumulativos e de agasallo daban este diploma, que xa teño varios, e outro libro, que neste caso é Letras para lembrar. Os puntos a mellorar, pois non notei nada en falta, para min estivo todo ben. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba, e vemos nas carreiras.